Secretos de Pontevedra e Prazas de Pontevedra. Estes son os nomes de sendas rutas que os turistas que visitan a Boa Vila poden realizar dende xa polo casco vello da cidade coa axuda dunha nova aplicación nos seus teléfonos móviles. A aplicación funciona como un audioguía, a través da cal o usuario pode coñecer e vivir unha historia en cada unha das paradas que propón. Esto va a tener una proximidad, sobre todo a partes de la ciudad que no tenemos, si no tenemos una persona que vive aquí y lo sepa, no nos van a contar. Anécdotas, historias, todos estos piratas, entre comillas, que nos han visitado en su momento, inclusive grandes anécdotas de misterio que tiene la ciudad y que no la reconocemos, igual en una esquina donde todos pasamos todos los días, pero que al final en esa esquina ha sucedido algo bastante interesante que lo omitimos y el cliente o el turista se marcha sin conocerlo. Nos hemos dedicado a eso, más que enseñar la ciudad, más a esos puntos que no reconoce nadie por simplemente pasar por una esquina o por un hórreo, ¿no? Unhas audioguías que son promovidas pola Asociación de Hoteis de Pontevedra co apoio de ENCE, unha iniciativa que está vencellada á plataforma Soundwalkers, e Pontevedra convértese así no primeiro destino europeo desta plataforma. Accederás a esos puntos, pero te va a ir comunicando exactamente como, recordar cómo vamos en los museos. Te colocas delante, te dice: "Estás en el cuadro tal", ¿no? Pues aquí igual. Te colocará en una esquina, en una calle determinada, hay un mapa que inmediatamente en la misma aplicación, si vas hacia abajo, vas a encontrar el mapa donde te sitúas tú, donde te ves tú, y empiezas a andar, y anda contigo la aplicación. Entonces, lo que vamos a hacer es que cada vez que pases por un lugar, inclusive hemos infiltrado, para no infiltrar temas comerciales, para que fuese todo muy turístico, sí que le hemos hecho una aplicación de: está usted pasando por donde se puede comer un buen pulpo, recuerde comer una buena vieira o recuerde comerse un buen cocido. O custe desta app será de 0,99 céntimos e para baixala o interesado deberá de descargar a aplicación Soundwalkers no seu móvil e, unha vez dentro, seleccionar Pontevedra. A partir de aí poderán elixir un percorrido polas prazas do Casco Vello ou outro centrado na zona histórica e nos tesouros do pirata Benito Soto. O guión das audioguías foi escrito pola pontevedresa Milagros Bará.